Europa está a vivir un momento decisivo. O 21% da súa poboación se atopa en situación de pobreza. Tanto as crises sanitarias, financeiras, como os conflitos bélicos que estamos atravesando está deixando nun panorama cando menos desolador a milleiros de persoas en situación de exclusión social. Este contexto está a facilitar a aparición do discurso do odio, a parofobia, xenofobia, discriminación, que están gañando paulatinamente terreo. O futuro está nas túas mans. O vindeiro 9 de xuño celebras as eleccións ao Parlamento Europeo. Este organismo toma decisións que afectan en todos os aspectos das nosas vidas. Dende a APN Galicia queremos che pedir que o 9 de xuño non quedes na tua casa, non quedes parado. Vota por loitar por unha Europa máis social que garanta o benestar de todos os cidadáns, independentemente da súa etnia, da súa orientación sexual ou do poder adquisitivo. Esa oportunidade nas tuas mans de decidir o rumbo do noso futuro. Hai moito en xogo. Por vivir libres de pobreza en unha Europa con dereitos, este 9 de xuño, vota!